O fito que supón que a cidade da cultura na que nos atopamos se xa o escenario dun evento cultural e económico de primeira orde internacional como é o WOMEX, a feira profesional máis importante do mundo para a promoción das músicas tradicionais e de raíz, que ademais ten como objetivo difundir a diversidade cultural a través precisamente da música.